A Xunta prohíbe dende este sábado as queimas agrícolas e forestais de particulares debido ás condicións meteorolóxicas. Isto implica que quedan tamén en suspenso os permisos xa concedidos. A partir das 0 deste sábado, o 29 de maio e ata novo aviso, quedan prohibidas as queimas de restos agrícolas e forestais realizadas por particulares en Galicia. Isto implica que quedan tamén en suspenso os permisos xa concedidos dende a medianoite do venres ao sábado. Esta decisión tomouse tras avaliar a evolución da situación meteorolóxica, unha vez analizados polo miúdo os diferentes indicadores técnicos que inciden no risco de lume, tamén tendo en conta que a normativa prohíbe as queimas cando as condicións meteorolóxicas poidan dificultar o seu control. Asimesmo, a Consellería do Medio Rural pide a colaboración da cidadanía para que extreme as precaucións e denuncie calqueira actividade delituosa e incendiaria da que teña coñecemento, dado que dende o sábado e ata novo aviso non está permitido o uso do lume para ningunha actividade agrícola e forestal para particulares. A Consellería lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085, ao que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal.